O alcalde e a concelleira de Urbanismo desprazáronse onte ata Madrid para manter unha xuntanza con técnicos da Adif. Nese encontro púxose sobre a mesa a proposta do Concello para a creación da futura estación intermodal de Vilagarcía. O proxecto busca integrar estas instalacións que ven as da estación de autobuses na estación de tren, conseguindo así aglutinar todo nun único espazo. A proposta que estaba facendo Vilagarcía, neste caso o Concello de Vilagarcía, era aproveitar algunha das naves que ten ali a Adif para reutilizar un espacio e ubicar ali pois tanto as taquillas da estación de autobuses como as dársenas do autobús. Tiña as dúas dúbidas a DIF porque teñen unha concesión, teñen empresas que están ali ubicadas, pero sí que se falaron de outros espacios no que é posible a súa ubicación, que dependen únicamente da DIF e non de concesionarios. Segundo o rexedor, o Adif considera a proposta do Concello máis que razoable. Podemos calificar a reunión co presidente da DIF e cos responsables da DIF como esperanzadora e eu creo que vai a ser moi fructífera. Trátase de facer valer os nosos dereitos de Vilagarcía, de toda a comarca, que nos non podemos quedar, somos a estación de tren non solamente de Vilagarcía, senón de toda a nosa comarca, e facíamos valer o número de pasaxeiros que ten a estación do tren. A DIF veu a proposta de Vilagarcía como bastante razoable. A proposta de Vilagarcía tería un custo moito máis reducido que outras intermodais que se están a proxectar noutras cidades de España, en boa medida grazas á disponibilidade de espazos na estación do ferrocarril. Este proxecto suporía tamén que as instalacións da estación de autobuses quedarían disponibles para novos fins, que ainda están por concretar. É un edificio que de grandes dimensións e que está moi pouco utilizado, e poñernos de acordo entre administracións para dar un mellor uso. Hai moitas entidades que reclaman espacios a Vilagarcía e non o teñen. O seguinte paso será unha nova reunión coa Conselleira de Infraestructuras para avanzar no financiamento do futuro proxecto, no que a Xunta terá que asumir un papel fundamental.